O hombre do sombreiro. Sandra soñou co home do sombreiro o mércores antes do salto. Sandra saltou dun cuarto piso o sábado desa semana. O lume dun incendio empuxara cara á terraza, e Sandra non o pensara dúas veces. Esperaba que a profundidade da piscina fose abonda para que o salto non resultase mortal. Lois soñou co home do sombreiro 3 noites antes de coller o tren que o levaría de volta á capital, despois de estar meses traballando nunha aldea remota. Había anos que un tren non descarrilaba nesa zona. Lois ía no asento 4A, a carón da fiestra. A Lois gustaballe ver a paisaxe. Berenice soñou co home do sombreiro, mentres comezaba a tormenta tropical que deron en chamar Zoe. Como consecuencia da tormenta caeu unha torre do tendido eléctrico, afundiu o tellado da casa e esmagou a cama na que Berenice adoitaba dormir. O home do sombreiro tamén apareceu nos soños de Eduardo. Eduardo soñou cun home maior, vestido de traxe oscuro, con gravata e sombreiro negro. Quedoulle a súa imaxe gravada porque aquel home, de súpeto, erguía a man esquerda e achegaba ao sombreiro como para saudar. A mañá seguinte do soño, Eduardo cruzouse co home pola rúa. Estaba seguro de que era el, e de que erguera a man esquerda e o saudara. Pero a esas horas moita xente ia a traballar e o home do sombreiro confundiuse coa multitude. Eduardo estivo atento por se o volvía a ver. O home do sombreiro rozou coa súa presenza a Eduardo xusto cando cruzaba o parque, a media tarde. Eduardo quiso agarralo polo brazo, foi como a querer coller lume. Sen saber como, o home desapareceu. A Eduardo quedoulle o eco dunhas palabras na cabeza: no fusco do lusco, e unha risa. Eduardo creiouse nunha desas pistas asfaltadas que non levan a ningún sitio. Non lembrara botar gasolina e tiña medo de quedar tirado no medio dun lugar calquera o bater coche que lle pesaran. Así que prendeu a lanterna do móvil e paseou por se atopaba a cobertura para o GPS ou alguén que lle indicase o camiño de volta. Ainda non era de noite, el periódico xusto o máis menos, o punto de luto porque as sombras dañaban terreo, unha risa, unha figura que se xogaba, un murmuño, chiquito sombreiro, xusto da morte. Un home saudouse ao pasar, os meus ollos brillaban, Eduardo aguantou a respiración e recuou, se apartó a mirada daquela mirada. O home quitou o sombreiro e sostivo coas dúas mans. Inclinou a cabeza. A Eduardo lembroulle a alguén que lle presentaba os seus aspectos calados. Eduardo seguiu retrocedendo, e deu pé e caeu por un barato. Cando o home quitou o sombreiro diante de Sandra, ela estaba a piques de morrer asfixiada polo fume. O incendio xurdira tan rápido que non lle dera tempo a reaccionar. No último intre, foi cara a terraza e saltou, guiada máis pola idea de escapar de aquel home sinistro ca pola de escapar do lume. Case queda inconsciente ao bater contra a auga, pero a piscina tiña profundidade abonda para salvala. Cando o home quitou o sombreiro diante de Lois, el xa notara que o tren estaba collendo moita velocidade. Lois ergueuse coa intención de preguntar que pasaba e o tren descarrilou. O corpo de Lois atravesou o cristal da ventá. Foi un dos sobrevivintes. Cando o home quitou o sombreiro diante de Berenice, ela intentou prender a luz. Ao decatarse de que había un corte eléctrico, baixou con cuidado as escaleiras para ir buscar candeas e mistos. Foi daquela, cando a torre caeu enriba do tellado e esmagou a cama, que minutos antes Berenice dubidaba se estaría soñando esperta. Non se volveron ter noticias de Eduardo. Atoparon o seu coche e as pegadas dos seus pasos, máis nada. Aínda hoxe, quen soña co home do sombreiro sabe que non debe tocalo nin sosterlle a mirada. Hai soños que se volven realidade e hai pesadelos que afortunadamente quedan prisioneiros baixo as pálpebras. Aviso 4. Pesadelos. O mellor dos pesadelos é acordar e decatarte de que estás ben, de que todo foi un soño. O peor dos pesadelos é cando aparece neles algo ou alguén que despois atopas pola rúa.
e comezas a dubidares de todas esas cousas terribles que imaginaches chegaron a acontecer de verdade. Pola noite había unha cara que me miraba, e pola mañá había demasiado silencio na miña casa. Alumnado de quinto e sexto.